penso que é un disco moi completo, son 10 temas íntegramente en galego, con cancións de rock and roll, alguna canción máis lenta, cancións festeiras, cancións con unha letra reivindicativa, falando que nos preocupa e do que nos gusta, a noite. Alma da noite, pois só di a palabra. Alma da noite fala da noite. Castoma é un grupo que nace en Ordes hai 8 anos por 5 compañeros da infancia de Reboredo e de Merelli. Neste momento estamos a presentar o noso terceiro traballo discográfico titulado Almas da noite. Aquí temos gustos diferentes de música. A min e Óscar gustanos o rock urbano, tipo suave, pa picada. A Sito e a Lisa tiran máis polo rock escandinavo, tipo Helicopter. Pois temos o novo batería, que é Antonio, que é máis rock and roll de Ramones e toda esta historia. Nos o que facemos é mesturar todo isto nunha popa, botar o ingrediente principal, que é o idioma galego, e aquí sale Castomar. Castomar é a expresión de que queres tomar, non? Que queres tomar, pois podelo materializar na barra dun bar escoitando o grupo e escoitando cancións que tiran polo alcohol, tiran pola festa, tiran pola noite. Neste disco tamén é un pouco a unión da música ca diversión que hai dentro da barra dun bar, detrás da barra dun bar, ou diante, bailando, ao son das cancións que facemos, que son así en plan divertidas e festivas por ese concepto, para que a xente as recolla e as sinta como propias. E bueno, nos o rock gustanos porque nos gustou sempre. Desde moi novos empezamos a oír a música esa. Entón nos gustou porque as letras contundentes, unhas letras que falan da sociedade, de cousas que pasan por aí. Comeza a estación escura, abriránse da vosa pra min as portas do outro mundo, pois a noite desa maín, desa maín. Tocando así en grupiños, en o Sondoroso de Sigüeiro, estivemos tocando grupos de versión sobre todo. Entonces tocar en Castomar era cambiar tamén a historia, facer algo diferente, un grupo xa un poquinho máis, entre comillas, serio. E bueno, a experiencia de gravar e todo eso está de puta madre, moi ben. Estamos presentando o disco o día 17 de xaneiro aquí en Badulaque, en Ordes, Sala Badulaque. Estamos aberto a calquer tipo de contratación a partir desa data. O disco está distribuído por Aloxe Cultural, está en todas as vendas de tiendas de discos. Bastante perjudicado de tanto privar. Sona un pouco máis empastado que antes tamén, porque xa a base de insistir e tocar durante 8 anos, pois vas creando xa un sonido máis compacto e máis traballado, digamos. Pois nos nosos concertos hai máis que nada colegueo, ca xente que nos está vendo. E bueno, tamén é unha forma de enseñar o que facemos nós, e cando chegamos a unha sala, hai xente que nos está vendo, que lle gusta o que estás facendo, pois queres que non sintes realizado, porque ves que os teus temas gustan. Para min bastante, non digo mellor que nunca, pero casi, porque ademais hai medios, hai difusión, grupos, bueno, de sempre usou, pero agora se cadra a haber máis difusión, pois a cosa está un poquinho mellor, tamén anímate un pouco a seguir adiante, porque senón... Claro, que funciona todo autoxestionado, todo o que faz ti, pois tens que pelear
porque fagas unha boa produción, pero produción propia, non vas, tampouco tes medios nin cartos para pagar un produtor, entonces falo desde o teu punto de vista musical que está sempre moi limitado. Ao principio, pois, o típico, carallada. Carallada porque colles os instrumentos, vas a tocar, tomas unhas copas e non te importa máis que pasalo ben esa noite. Que pasa? Que despois co tempo, pois, empezan a entrar os medios de comunicación, estás un pouco máis nos medios e empezas a facer a cousa un pouco máis seria dentro do que cabe, non? E bueno, ahora estamos en eso, xa, como que en día, ahora xa hai un larga duración, xa un disco, e xa vamos a xugando co papel ese xa de grupo un poquinho, entre comillas, máis importantillo. O tempo que perdí, ese tempo que perdí, o tempo... Que é un grupo de puta madre, de xente moi guai, que levamos moito tempo xuntos, e bo rollo sempre, que o pasamos moi ben aquí cando vimos a ensaiar, a tomar as cerveciñas e a discurrir os temas. Sobre todo, somos 5 amigos que estamos aquí desde fai 8 anos, que vimos aquí todos os venres a contar as nosas historias, os nosos problemas e a desahogarnos aquí. Eso é o que máis me encha a min do rock and roll.